O diálogo marcará o camiño do goberno en Rianxo. A nova corporación tratará en pleno diversos proxectos anteriores para darlles continuidade e facelo realidade. O novo goberno municipal de Rianxo ten claro as súas liñas a seguir. O alcalde da localidade, Julián Bustelo, destaca o diálogo como parte imprescindible para poder traballar a prol do concello ou gobernar en minoría. Nós, dende a oposición, demandamos sempre diálogo, demandamos sempre ser partícipes, na medida do posible, non na acción do goberno, demandamos ter coñecemento daquelas cuestións que se estaban tratando, por tanto, agora o que nos queda é ser coherentes e cumplir co que tamén demandábamos na oposición, non? Queremos selo e estamos convencidos de que os outros grupos esa vontade de diálogo que tamén veñen manifestando nas últimas semanas vai seguir aí e vai ser posible, ir buscando eses apoios, eses acordos para pouco a pouco ir sacando adiante todas as cuestións que temos pendentes. Algunhas desas cuestións pendentes son obras que se herdan da anterior corporación. Quedaron varios proxectos en marcha aos que hai que dar continuidade. Aí temos, efectivamente, varias cuestións que xa que están encima da mesa das últimas semanas. Hai cuestións que a nós nos atinxen, hai cuestións que xa están en outras, que outras administracións están en trámite, nas que nós hai pouco xa podemos intervir, pero que en todo isto que nas últimas semanas se acelerou ou se fixo, o que vai demandar, unha vez que volva a vir a pleno, vai ser, poñer en valor eso que acabamos de facer, non? Ese diálogo. Entón, aí o sentir maioritario dos grupos será o que determine se continúa ou se non se continúa. É o que hai que ver, é o que hai que acordar, é o que teremos que chegar ao momento tamén decidir. Unha das prioridades do goberno liderado por Bustelo será achegar o saneamento á totalidade das parroquias. Este tipo de cuestións que hai en marcha que ten que ver con obras e con servizos e con avanzar efectivamente o que poidamos non só continuar, senón ademais reforzar, pois farémolo evidentemente, non? Falaba de outros proxectos, como pode ser a rehabilitación do paso de Martel, outros proxectos que se fixeron máis recentemente, que, hai unha vez que a corporación xa se constituída xa está, pero se organice e xa volvamos ao funcionamento normal, haberá que establecer tamén un diálogo, volver a falar e valorar si siga habendo no pleno unha opción maioritaria a continuar con este tipo de proxectos. Ou se acorda valorar outras opcións, traballo que abordarán nun futuro cos grupos.